Bueno, antes de nada, antes de empezar a rolda de prensa, boas noites a todos. Gustaríame, creo que é un día importante para o Deportivo, para Abegondo sobre todo. Gustaríame felicitar ao Fabril por esa clasificación para o playoff, e tamén ao Xuvenil por ese título de Liga. Sabemos que o máis importante sempre é a formación cando estamos na base, pero creo que este é un pouco dar visibilidade ao traballo que se fai en Abegondo con toda a xente que traballa ali, co cual, bueno, pois dende aquí felicitalos, sobre todo felicitar o traballo que se fai en Abegondo. Bueno, e por outra parte, tamén antes de nada, gustaría que creo que hoxe tamén é un día importante de adicar esta victoria, bueno, pues a todas as nais dos deportivistas, a todas as nais deportivistas, especialmente as dos xogadores, do corpo técnico, e, lóxicamente, moi especialmente a miña nai e a nai dos meus fillos, que son os que me aguantan tamén día a día. Dicho isto, como queráis. Que tal, Óscar? Son Javi Torres da Radio Galega en directo no Galicia en Goles. Contanos un pouco que sensación te queda este partido, con moitos goles, con moita alegría, non? Notábase no partido que estaba os objetivos cumpridos, no senso de que foi un partido con moi alegre. Bueno, creo que é un pouco o estilo de xogo dos dous equipos, non? Intentando atacar a través do balón, e sendo dous equipos que somos capaces de transitar en poucos pases, facía que na primeira parte houvese ese ida e volta nas situacións de perigo, que ao final neste tipo de partidos vanse de un lado ou do outro por esos pequenos detalles, esos pequenos acertos nas situacións de transición. Nos queríamos apretar alto o Albacete para que non pudese chegar cos balos ás bandas, nesa situación que nos fixera perigo, e daquela, bueno, creo que na primeira parte, excepto na situación de transición, en algunha acción por pola nosa banda esquerda, donde eles con Javi Rodea tiñan moita profundidade, bueno, que creo que aí foi ese ida e volta onde eles nos podían facer dano, pero nós tamén nas contras, e sobre todo en situacións con balón, creo que estuvemos tamén en disposición de facer ocasións de gol. Nese aspecto foi ese partido de ida e volta, pero creo que máis producto un pouco do estilo de xogo dos equipos que máis alá dos obxectivos, non? Óscar, que tal? Fran Hermida en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Parabéns pola victoria. Quería facerche unha pregunta dobre. Por unha banda, hoxe vimos nomes novos no 11 titular, algún tamén saindo desde o banquiño. Xestión de minutos, de esforzos, de cansancio, tamén xestión de vestuario con futbolistas que este ano tiveron menos protagonismo. E te quería preguntar tamén se agora, que a salvación matemática xa no peto, se eso sirve ou se vai a provocar encarar de algún xeito distinto as xornadas que quedan por diante. Bueno, na alineación sempre buscamos alineación que nos acerque máis a gañar e a ser mellor que o rival, non? Un pouco todas as aparicións son por merecementos propios e por situacións que creemos que nos van facer gañar. Quizá a aparición de Jaime no once inicial tamén obedece a que temos os dous centrais que viñan xogando habitualmente con dúas amarillas. Jaime está facendo méritos para entrar tamén polo seu traballo, creo que non sei se por primeira vez na tempada, pero está encadenando semanas continuas de traballo, co cual estaba preparado para xogar, e queríamos que entrase no equipo porque queremos que era o momento, non? E por outra parte, en canto ao que vai pasar a partir de agora, eu non entendo o fútbol nin o deporte de outra maneira que non sea competir, non? Que non sea ir cada vez a máis, e así seguiremos intentando aproveitar os xogadores que temos. Intentemos aproveitar e salir en Gijón o próximo sábado
co millor 11 que teñamos nese momento para poder competir o partido, porque creo que este equipo pois leva unha trayectoria a nivel competitivo de ir cada vez a máis, e non sabemos facer outra cousa que non sea competir, que non sea que o equipo, como decía aí, 6 xornadas, creo que foi, cando faltaban 10, que o equipo siga acelerando e siga indo cada vez a máis. Lóxicamente, pois, no final da tempada sempre pode haber tamén máis cambios, non? Pero sempre será porque a xente que entra pois está preparada e porque está reclamando esos minutos. E co objetivo xa acadado, non? Supoño que será sempre tranquilidade, xa ter 53 puntos, salvación matemática. Esperas estos días unha chavada para saber sobre o teu futuro? Os números teus esta temporada están sendo realmente moi bons, dende que colleche o equipo. Supoño que eso evidentemente se valora estos días, non? Para por lo menos saber o que pode pasar contigo. No, bueno, eu realmente o tema dos obxectivos acadados ou non, eu creo que realmente nós temos que seguir competindo, temos que seguir, como decía antes na pregunta de Fran, pois facendo que o equipo siga indo a máis, é eso que me ocupa, o que me ocupa diariamente, semanalmente, temos que seguir por aí. Eu seguirei insistindo cos xogadores para intentar apretar ao máximo, porque creo que a mellor maneira de que todos seamos cada vez millores, traballando cada vez máis, exixíndose cada vez máis. Como decía, pois creo que levamos unha trayectoria ascendente en canto a competitividade do equipo e do grupo. Temos que seguir por aí, pois o que teña que ser, pois será, lóxicamente. ¿Qué tal, Óscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. Enhorabuena por la victoria y por el objetivo de la permanencia ya matemática. Y de hecho, hace algunas semanas, cuando se te preguntaba por el futuro y tal, decías, yo estoy acostumbrado a no renovar o a que no llegue ese momento hasta cumplir objetivos. Objetivo cumplido. ¿Crees que, más allá de que la decisión pueda ser tuya, no se pueda ser tuya, crees que te has ganado el continuar en el Depor una vez que has logrado el objetivo para el que llegaste cuando cogiste al equipo en plena temporada? Acabamos de acabar aí 10 ou 15 minutos o partido. Eu valoro sobre todo a situación do equipo neste momento a nivel competitivo, a nivel do que está a facer. Creo que todos estamos facendo un bo traballo. Creo que o equipo é un equipo recoñecible, un equipo que vai cada vez a máis, pero creo que o gran mérito está aí dentro no vestiario, non? Tanto nos que xogadores que levan moitos minutos e que sempre tamén se me pregunta se hai cansancio ou non, como nos que levan menos minutos e entran e dan un bo nivel. Creo que o secreto está aí nese vestiario. Xa haberá tempo a falar, e sobre todo creo que no tema dos obxectivos é certo que temos 53 puntos, é certo que xa non xa non temos problemas por abaixo, pero creo que todos temos un obxectivo moito máis potente que ese, non? Temos un obxectivo de que esa aceleración que pedíamos e que creo que os xogadores responderon de maneira moi positiva, seguir mantendo e ir cada vez a máis sempre. Hai meses eu falaba aquí un pouco de que me gustaría construir algo que fora máis alá dun resultado ou doutro, non? Tanto dunha derrota como dunha victoria como hoxe, porque creo que nesta categoría vemos en todas as semanas pois pode pasar sempre calquer cousa en calquer partido. Creo que de construir algo moito máis forte, moito máis grande, que o feito de que porque gañas un día ou porque perdes outro, pois todo hai que cambiar cousas, non? Creo que neso estamos conseguindo e seguiremos nestas 4 xornadas que quedan intentando apretar ao máximo os futbolistas, porque creo que sea un pouco que nos leva a estar ahora neste momento, non? Jorge, acabamos aí. Sí, que tal, míster? Jorge Lema, Deporte Campeón. Falabas antes da importancia do traballo do día a día en Abegondo, desa formación. Quería que me falaras un pouquiño de Jeremai, non? Que é un pouco como o culmen ou un deses produtos que ven formándose desde abaixo. Ti coñécelo desde hai moitos anos. Esta temporada, hoxe unha vez máis, volviu a demostrar que está sendo diferencial, que un xogador que cambiou moito, non? Con ese traballo. Fálame un pouco de Jeremai, xa non só cos destellos de
hoxe como o golazo que marcou, senón ese xogador que se foi, no que se foi convertindo, non? Que foi a pasar un xogador máis total. Gracias. Jeremai sempre foi un xogador que nas súas etapas de formación sempre marcaba diferencias, non? A súa estilo de xogo pois é así, non? Si é certo que madurou moito, que medrou moito, pero neste futbolista recoñecemos o futbolista que sempre tratou de ser, non? E a clave neste tipo de xogadores, en Jeremai tamén, é non deixar nunca de medrar, non deixar nunca de traballar, non deixar nunca, non conformarse nunca co que un ten, e a maneira que eu sempre falo de ser competitivo co grupo, pois tamén pois o personalizo nos futbolistas en xeral, non só en Jeremai, nin só na canteira, sino que o gran obxectivo pois é sempre ser millor que a túa millor versión, non? Creo que ese é un pouco os obxectivos que a nivel individual teñense que poñer todos os xogadores, os que saen da canteira, para ser cada vez millores. Creo que Jeremai pois vai por ese camiño, lóxicamente, todos o vemos, e ten marxen de millora seguramente para que vexamos unha mellor versión da mellor versión de Jeremai, que é moi boa, non? Venga, a última, Javi. Quería preguntar tamén polo tema un pouco o plan de partido, porque te decidiste por Cristian no canto de Diego, que te aportaba distinto, e tamén quero que valores un pouco esos minutos finais, dalle unha oportunidade a Charlie Patiño, non? Que bueno, que é un dos expedientes un pouco xe desta temporada. Bueno, creo que o tema de Cristian, un pouco polos comportamentos que ten ese desmarque a espacio última línea, e porque tamén pues necesitamos un pouco a tranquilidade que nos dá Cristian entre liñas, sobre todo esa capacidade para chegar e para chegar á área, para darlle un pouco de espacio a Pecha por fora, lle pedíamos esa presencia en área e sobre todo esa continuidade por dentro, esa tranquilidade que ten con balón. Bueno, pues creo que cumpliu perfectamente o que lle pedimos dende fora, non? E o caso de Charlie, bueno, creo que un caso como outros futbolistas que teñen menos minutos, que non bueno, tuvo unha adaptación importante, non só pois vir de outro país, sino simplemente unha adaptación ao seu rol dentro do grupo. Evidentemente, pois é un xogador que ven cun bagaje no fútbol inglés, e que, bueno, pois que lle costou adaptarse, e que pouco a pouco ten que ir mostrando o fútbol que ten moita calidad individual. Bueno, pois creo que era o momento, por como está neste final de temporada, bueno, pois tamén para que puidese mostrar ese fútbol, un pouco esas un pouco que nos amose un pouco o futbolista que é, non? Que creo que vai a ir cada vez a máis, e cada vez vai ser mellor futbolista, máis adaptado e máis tranquilo, porque ao final o proceso dos futbolistas xóvenes é máis complicado a veces do que parece cando bueno, pois non teñen minutos, daquela non teñen confianza, daquela queren facer mostrarse para que os vexamos, e para que daquela, bueno, pois a veces se entra nun bucle que, bueno, pois que creo que ahora está nun bon momento, e bueno, pois pouco a pouco veremos o futbolista e o fútbol que leva dentro.